Reunidos en Guitiriz a 19 de febreiro de 2016, no 102 natalicio do autor de Nimbos, o xurado do primeiro premio Xosé María Díaz Castro de Poesía, logo dunha longa deliberación, decidiu conceder o galardón ao volume presentado baixo o título Máscaras de espellos, e lema Sólido níquel, que, unha vez aberta a plica, resultou ser da autoría de... Ábrenos aí, a ver. Dale. Dígame. Título Máscaras de espellos, lema Sólido níquel, autor Raúl Gómez Pato. No poemario gañador, o xurado composto por dona Ángela Gracián como vogal, don Miguel Anxo Fernambello en calidade de presidente e don Armando Requeixo como secretario, estimou que se ofrece unha escrita de grande altura estética que amosa un excelente dominio da fórmula versal e un emprego dunha imaxinería neosurreal que abisma na interioridade de universos líricos de fascinio, atento tanto ás escenas do mínimo cotián como aos grandes sucesos do devir colectivo. E asinan a presente acta, no lugar e data arriba mentado, os membros do xurado. Así que, bueno, pois, noraboa ao gañador e congratulémonos todas e todos porque Raúl Gómez Pato é un gran poeta, non? Anxa, non, Miguel Anxo? Poeta, traductor, con moitos libros publicados, así que, bueno, creo que teremos un guitiricense adoptivo máis a partir de hoxe. Cando estábamos chegando a Guitiriz pensaba naqueles versos, en aquelas imaxes líricas de Díaz Castro, mar verde de orballo, ese mar de orballo da chaira, e agora loce o sol, non? Por tanto, o día en que se falla este premio, pois temos a Díaz Castro presente, levamos a cabo un acto de máxima honra da súa figura, non? Ese Díaz Castro, que era unha persoa humilde, que era unha persoa sabia, que era unha persoa que era capaz de manter un sorriso de fraternidade, que era unha persoa que levaba a linguaxe e o dominio da expresión na súa composición intelectual, non só como poeta, autor dun libro tan importante como é Nimbos na poesía galega contemporánea, senón na súa capacidade lingüística, non? Unha persoa que dominaba tantos idiomas, que era un traductor, e por lo tanto aquí que celebramos un libro premiado, un libro de poemas, e eu creo que Guitiriz, que ten ademais un movimento poético activado xa nos últimos meses e que cada vez cobra máis resonancia fora de Guitiriz, en toda Galicia realmente está sendo reconhecido, pois con este premio Guitiriz, e o premio en sí é unha institución cultural, pasa a ser tamén centro de referencia no que é a poesía en Galicia, non? Con nome de Díaz Castro, con nome de Guitiriz asociado, con nome da Terra Chá, os grandes poetas da Terra Chá, e é un feito feliz, non? O sea, todos sentimos esa felicidade que queremos transmitir e que queremos celebrar, non? Regina e eu somos de Castroverde e hai un poema de Díaz Castro dedicado a Castroverde nesa visión da chaira, onde sacaba a chaira e empeza a premontaña, moi bonito, co cal tamén agradezo que bueno, que se Díaz Castro recordou a Castroverde, eu que son castroverdense, pois este aquí hoxe formando parte do xurado.